Os visitantes da edición número 25 da Feira do Viño de Valdeorras terán a oportunidade de participar en tres catas e un show cooking, actividades abertas a todas as persoas interesadas en asistir a unha cita para a que xa están inscritas 21 adegas da denominación de orixe Valdeorras. Este ano, o Consello Regulador quixo pôr o foco no carácter popular. O programa inclúe a cata de viños da denominación Valdeorras maridados con embutidos artesáns da comarca, outra maridaxe con pinchos e a cata popular dos mellores caldos levados á feira. O Consello repite escenario e tamén volve a asumir a confección do cartaz anunciador o ilustrador, pintor e debuxante Miguel Anxo Prado, que elexiu como lema inspirador beber a terra e a paisaxe. O pregoeiro este ano será o xornalista Xavier Fortes. A música tamén formará parte do programa e os pequenos terán o seu espazo nos xardíns da Casa Grande de Viloira. A maiores, un tren turístico gratuito trasladará os visitantes ata o recinto feiral nun percorrido que comezará no Polideportivo de Calavagueiros.